Por segundo ano consecutivo, o Concello de Boiro acollerá un partido solidario en beneficio de Cáritas. O encontro previsto para este domingo no campo de fútbol de Vistalegre enfrontará a Curas contra Gardas Cibís. Un partido de fútbol, ¿no? Donde xogan os nosos párrocos, o clérigo, con a Guardia Civil de Boiro e os representantes da Guardia Civil da Benemérita. E un partido benéfico, como xa digo, donde se destina unha recaudación para Cáritas Parroquial de Boiro, unha entidade grande, unha entidade importante e unha entidade que está atendendo todos os días do ano a persoas non só da parroquia de Boiro, sino de todo o Concello de Boiro, de todas as parroquias. Por lo tanto, fan unha labor encomiable, desinteresada e moitas veces invisible. O prezo das entradas será de 3 euros anticipada e 5 en taquilla. Os organizadores agardan superar a recadación da primeira edición, que roldou os 4.000 euros. O ano pasado foi todo un éxito, pois casi foi unha recaudación de casi 4.000 euros para Cáritas, e iso gracias pois, tamén á colaboración de todas as persoas que dunha maneira ou outra pois, quixeron dar a súa aportación, tanto comprando as entradas para ver o partido como donativos que deron tamén a parte para poder colaborar tamén con esta actividade pois, que anda, como dicimos, anda que nestas datas pois, para que estamos un poquinho máis sensibles, non? Sobre todo hacia as persoas que máis vulnerables, pois Cáritas é unha organización que está traballando todo o ano. Ademais do seu carácter solidario, o partido converterase nunha xornada de confraternidade festiva, na que o resultado final será o de menos. Que non lo vemos como unha revancha, lo vemos como una segunda etapa, un segundo partido, a ver qué ocurre. Yo no lo tengo claro que vayamos a ganar, pero bueno. Nada, lo único es que la gente se divierta, es lo que pretendemos, y recaudar dinero, y que nadie se lastime. Que tanto los jugadores como los espectadores pasen una buena tarde. No sé el tiempo cómo vendrá, si ayudará mucho, pero por nuestra parte no va a quedar. El esfuerzo lo está garantizado.